Sí, moitas grazas, presidenta. Boa tarde. Dende o Grupo Parlamentar do BNG queremos saludar aos traballadores e ás traballadoras do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, tanto aos que nos acompañan na tribuna como os que están fora ás portas do Parlamento. Señor conselleiro, mire, hoxe traemos unha pregunta moi concreta e que agardamos unha resposta concreta. A situación é a seguinte: os primeiros traballadores e traballadoras do Consorcio comenzaron en 2007, como vostede ben sabe, pero realmente se lles prometeu o convenio de forma inmediata no 2014. No 2014, o seu departamento que vostede dirixe lles dixo textualmente que unha vez que estiveran integrados na Axencia Galega de Benestar pasarían a asinar ese quinto convenio, equiparándonos, por tanto, ao persoal da Xunta. Agora que vostedes xa decidiron que non van a pasar os centros á Axencia de Benestar, que nos lo terá que en algún momento tamén explicar esa decisión e que se mantén o consorcio, cuestión que nos a manter o consorcio entendemos como algo positivo, porque unha forma de funcionamento que ata agora se veía de colaboración entre a Xunta e os concellos. A pregunta é moi simple: por que non teñen asinado o quinto convenio? E a contestación seguinte é: cando o van a asinar? Van a ter que estes traballadores e traballadoras sacar á rúa os nenos, as nenas, as persoas dos centros de día, as persoas dependentes, ou vostede vai a cumplir as promesas realizadas polo seu departamento, promesas en firme, porque incluso formaban parte dunha disposición adicional segunda do decreto 40/2014, na cal estes centros pasaban a formar parte da Axencia Galega de Benestar. Polo tanto, é unha promesa feita verbalmente e escrita tamén a través dun decreto. Polo tanto, estas persoas que non teñen trienios, que non teñen listas de agarda que realmente se podan comprobar, que non teñen complementos, pero que si se lles aplicou unha reducción primeiro do 5% e despois do 4% cando se aplicou o resto do persoal da Xunta, teñen dereito a ter dereitos, señor conselleiro. Levan exactamente 8 anos agardando a que se asine ese quinto convenio, pero que levan 2 anos dende que se lles dixo xa, vais a asinar xa, porque ides a pasar a formar parte do persoal da Axencia Galega de Benestar. Polo tanto, señor conselleiro, diante dos propios traballadores e traballadoras, diante de persoas que ven como se reduce a parella educativa, como nos centros de día cada vez teñen condicións laborais peores, como teñen peores posibilidades de dar atención e servizos, queren saber se vostede, antes de acabar esta legislatura, se vai a sentar con eles, vai a asinar ese quinto convenio tal e como se lles prometeu verbalmente e a través dun decreto. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Adán. Ten a palabra o señor conselleiro de Política Social.